Estamos neste espazo urbano que conseguimos fai 15 anos aproximadamente con motivo do desenvolvemento urbanístico desta parte de Bueu, desta zona de As Lagoas, que nos permitiu resolver moitos problemas que tiñamos no casco urbano en canto a mobilidade, en canto a poder contar con espazos tamén, neste caso, de lecer, de novas zonas verdes, espazos destinados tamén ao parque infantil, como temos aquí, dun skatepark tamén para as persoas, os mozos, a mozas, rapaces e rapazas que veñen anos demandándonos unha mellora tamén dese parque. E, como digo, a actuación que temos programada a través dese proxecto do Parque Urbano Lugrís, o que ven a supoñer é unha evolución que en poucos anos a verdade é que a cidadanía nos ven demandando unha mellora. E o que temos programado é a creación dun parque público novo, dunha praza pública, en torno a este fermoso platanero que temos aí. Será a peza central tamén desa nova praza, unha praza circular, que o que busca tamén é crear esa nova zona de estancia, unha zona de encontro tamén para a veciñanza, que esa actuación nos vai a permitir trasladar e crear un novo skatepark tamén para esta zona que temos aquí as miñas costas, con novos módulos tamén, moito máis modernos. Tamén en riba dunha destas lomas que temos aquí vamos a instalar un parkour, que é un parque para facer gimnasia ao aire libre. Se renovará, se modernizará esta pista multideportiva que temos tamén aquí a este lado. E tamén esta zona que forma parte da zona verde, onde temporalmente se utiliza para aparcadoiro, pero en outras ocasións do ano, como agora que estamos en pleno Nadal e desde o San Martiño e ata principios de ano, pois temos instalada unha carpa, se vai a renovar completamente o pavimento. Fai algo máis dun ano habilitamos aquí uns campos de petanca e que con motivo tamén deste proxecto, desta actuación, pois os trasladaremos a unha zona moi próxima, pero tamén dentro do ámbito da actuación. Por lo tanto, é un espazo pensado e creado tamén para o conxunto da poboación. Procedemos tamén a aprobar o expediente de contratación da obra, que vai a supoñer un investimento de 900.000 euros. Grazas, en este caso, a ese plan extra da Diputación Provincial, conseguimos un financiamento importante deses casi 900.000 euros, en torno a 675.000 euros veñen como aportación da Diputación a ese proxecto, e o resto é financiamento municipal dentro do plan máis provincia da propia Diputación. É un proxecto que gozou, en este caso tamén, de aprobación por parte da Diputación Provincial. Esta peza é fundamental para Bueu, para a mobilidade e a accesibilidade. Como me gusta decir, estamos no epicentro urbano de Bueu, un espazo tamén, como comentei tamén ao principio, en donde cada vez máis persoas nos din que melloremos a situación que temos nestes momentos.